motivo desta rolda de prensa falarlles precisamente da decisión que tomou a Unidade de Muller de Ciencia, que se instaurou en 2007 un premio para dar visibilidade ás traxectorias relevantes de mulleres nos eidos das ciencias e da tecnoloxía, baixo o nome de María Josefa Wonenburger, en homenaxe á figura da de matemática coruñesa. A deste ano é, polo tanto, a sexta edición deste premio e, como saben, a designación recaeu en María Tarsi Carballas Fernández, segundo o acordo unánime adoptado polo Pleno da Unidade de Muller e Ciencia o pasado 4 de xullo. Ela, Tarsi, é doutora en farmacia e licenciada en química pola Universidade de Santiago de Compostela. En a súa designación, tiveron en conta os méritos da calidade e rigor da súa amplia producción científica nunha carreira investigadora centrada no ámbito da edafoloxía, na que abriu novas liñas de traballo sobre solucións para a recuperación dos terreos afectados polos lumes. O premio Wonenburger é, con toda a seguridad, a iniciativa máis visible da Unidade Muller e Ciencia, creada en 2007 para incrementar a presenza da muller nos ámbitos científicos e tecnolóxicos da nosa comunidade autónoma de Galicia, e de situar nun primeiro plano a perspectiva de xénero na actividade científica. Seis anos despois, creemos que progresivamente o obxectivo estáse a cumprir e a sociedade galega valora e recoñece cada vez máis a contribución das súas investigadoras ao coñecemento, ao progreso e ao benestar social.